Saúdos, benvidos a Soltando Estacha Digital, este recuncho no que nos reunimos todos os mércores pola noite para falar da Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia, unha competición que está como esta noite que temos, como esta noite que estamos tendo, que está collendo cada vez máis temperatura, acendeuse xa definitivamente a Liga B, coa regata que houbo en Cangas, a segunda do seu calendario, e despois as outras dúas ligas, a Liga A e a Liga Feminina, están que arden na loita polos liderados, así que temos moito que falar, imos falar en total de 7 regatas nesta edición de Soltando Estacha, así que comezamos a remar e imos aló coa cabeceira. Pois moito que falar, moito que analizar do acontecido a pasada fin de semana, que tivemos 3 regatas, e do que vai pasar na vindeira fin de semana, que temos un total de 4, vai ter aí protagonismo especial a Liga Femenina, que teñen que dobrar. Imos comezar a repasar o acontecido a pasada fin de semana, pois en orde cronolóxico, polo que pasou o sábado en Cangas, ali a Liga B, que celebrou a súa primeira regata en formato habitual. Comezara en Sanxenxo coa contrarreloxo, despois houbo ese problema en Oleiros, tiña moitísimas ganas os remeiros de comezar a competir por quendas, e o que aconteceu, imos velo no seguinte resumo. Saúdos, benvidas e benvidos a unha cita clásica na Liga Galega de Traiñeiras. O trofeo Xunta de Galicia desembarcou o 9 de xullo coa súa Liga B en Augas do Morrazo. 32ª edición da bandeira Concello de Cangas, un evento que serviu para reactivar o calendario da segunda división masculina. A Liga B comezara 3 semanas antes en Sanxenxo, e aquí a ser a súa segunda xornada non se puido celebrar o 2 de xullo en Oleiros por mor dos contratempos que o vento provocou no campo de regatas. Polo tanto, os 7 equipos desta categoría tiñan a incógnita de como lles afectaron a paréntese máis longa do previsto. As dúbidas comezaron a disiparse unha vez que as embarcacións se botaron a Ría de Vigo. A histórica bandeira organizada polo Club de Remo Vila de Cangas dividiuse en 2 quendas. Na primeira, remou polo carreiro número 1 Muros, polo 2 Salgado Perillo e polo 3 Amegrove. O bastante calor durante toda a tarde, un factor a ter en conta esta primeira regata da temporada na Liga B, que respondeu ao formato clásico, dado que a inaugural, a de Sanxenxo, disputouse co sistema de contrarreloxo. Amegrove chegaba moi destacada a segunda virada. Os remeiros da Pabliño obtiñan unha diferenza de 31 segundos respecto a Muros e de 36 con Salgado Perillo. Amegrove xa fora mellor destas 3 embarcacións na apertura da Liga. As posicións non variaron na segunda parte da regata de Cangas. Primeiro posto para Amegrove, a 1 minuto e 1 segundo concluía Muros, e a serie inicial pechouna Salgado Perillo. Quenda de honra con San Bertolomeu Bersive polo carreiro número 1, a líder Castropol polo 2, os anfitrións de Vila de Cangas polo 3 e Cedeira polo 4. Os asturianos de Castropol impuxéranse con moita autoridade na xornada inaugural e confirmaban o seu potencial no primeiro longo, 10 segundos por diante da filial de Meira e superando en 14 a Vila de Cangas. A embarcación da Ría do Eo ampliaba a súa vantaxe a 20 segundos no ecuador da regata, mentres que San Bertolomeu Bersive e Vila de Cangas xigaban totalmente igualadas. A paixoante man a man entre os dous equipos do Morrazo e Cedeira marchaba cuarta lonxe do tempo da Amegrove, a máis rápida na primeira quenda. Castropol non se relaxou en ningún momento malia a súa clara vantaxe. Victoria da líder da Liga B, e no duelo pola segunda praza a filial de Meira bateu a Vila de Cangas, o equipo anfitrión que sería descualificado por ter chocado as súas pas coas de Cedeira. A festa de Castropol coa camisola amarela e recibindo de mans da alcaldesa a bandeira Concello de Cangas. Íbamos sufrindo dado a regata anterior de Sanxenxo, que quedamos cuartos a 3 centésimas de Cedeira, e vernos con Meira que quedou segundo era unha motivación bastante grande. Vímoslo un pouco difícil pola calor, íbamos por unha boia bastante pesada, bastante movimento de olas, de barcos, demasiada calor, e a boia de fora tiña algo máis de vento que as de terra.
Intentaremos estar no podio do que é a Liga B, intentar estar o máis arriba posible, se algunha vez temos algunha posibilidade por motivos da regata de poder optar a estar en riba, nos primeiros postos. Levaba moitos anos sin ganar ninguna bandeira e isto está reforzando o equipo porque é un equipo mezcla de veteranía e xuventude. Estamos facendo bastante ben, as cousas están indo ben, o que queremos é continuar esta línea, nas regatas que nos enfrentemos aos equipos da A, saber como estamos con eles. Clasificación da regata, primeira Castropol, segunda San Bertolomeu Versibé, terceira Megrove, cuarta Cedeira. Na Seral, tras 2 xornadas, Castropol é líder invicta. Aí tiñamos o mítico Luís Pazos, este ano en Castropol, unha das grandes atraccións na Liga B, vitoria de Castropol en Cangas, e para analizar todo o acontecido, que nos conte como foi, pois temos a Jorge Núñez, remeiro de Vila de Cangas. Hola Jorge, boas noites, benvido a Soltando Estacha. Estás muteado, Jorge, creo que estás muteado, desmuteate aí. A ver agora. Eu polo menos non te escoito. Bueno, se non estás muteado, algo debe pasar aí. Podemos probar a entrar e sair, ¿no? Como fórmula máxica para intentar solucionar aí. Si tal, desconéctate, Jorge. E volves a conectarte. E a ver se te podemos escoitar a Jorge Núñez, que é remeiro de Vila de Cangas. Vila de Cangas, que era anfitrioa, que fixo moi boa regata, pero despois, pois, houve un problema aí durante a regata. A ver, agora, Jorge. Hola, boas noites. Ahora sí, sempre funciona. O truco este de entrar e sair. Ui, non se cantaría a vitoria demasiado rápido, non se escoitará agora. Escoítame, Jorge. Sí, perfectamente. Perfecto, vale. Estaba contando o que pasou nesa regata. Bueno, para empezar, para ir por partes. Todo en canto ao tema organizativo, saiu todo perfecto, ¿no? Unha tarde moi boa de remo, unha tarde quente, ¿no? O sea, estaba empezando esta onda de calor a saudar. Non sei se o pasastes, se xa o notastes demasiado aí remando. Sí, bueno, creo que foi unha regata complicada, polo que diste, polo calor. Logo tamén o que dicía aí o remeiro de Cedeira, que tamén o campo que temos, o principal problema son os barcos que non respetan a competición e sempre hai ondas de todos lados. Entón, pásanos entrenando e pasou en regata. Bueno, ese é o principal problema. Logo o calor, pois, como calquer regata de verán. Sí. Bueno, igual si tiveras que remar onte ou hoxe, xa non sería como calquer regata de verán, xa sería un pouquiño máis. Adestrastes hoxe, ou non? Non, hoxe o entrenador deu uns descanso. Bueno, casi mellor, non? Casi mellor co día que estivo, aparte aí en Cangas, coas pedazo de praias que tedes. Bueno, despois, a nivel competitivo, fixestes unha moi boa regata, non? Como dicía o teu compañeiro Alejandro, no vídeo estivestes aí prácticamente a par de San Bertolomeu Versibé, cunha Castropol que ten pinta de que está un chanzo por riba, non, do resto, pero despois, pois houbo descualificación, porque, bueno, chegastes a chocar aí, non, as pás con Cedeira. Sí, bueno, a descalificación teóricamente por unha invasión. Entón, bueno, a nos parecenos unha sanción desproporcionada para o que realmente foi, que é unha situación que se repite prácticamente todos os fins de semana. Entón, bueno, parecenos unha sanción desproporcionada polo feito de que tampouco hai unha normativa directa para a saída de bollas ou a entrada de bollas. Entón, claro, eu penso que entre todos os remeiros e remeiras de todos os clubes deberíamos tentar falar coa Liga e facer unha normativa que se adapte máis á nosa competición, xa que por cousas destas, pois a xente cada vez ten menos ganas de remar, porque son, bueno, xa digo, normativa que non se adapta correctamente á nosa competición e aparte diso que é unha sanción desproporcionada tendo en conta a curta liga que temos na Liga Ben este ano.
Entón, claro, remontar eses 5 puntos que íbamos a ter, pois vai ser complicado en 5 regatas que quedan. Sí. Bueno, que vos dá, o que tivestes foron boas sensacións, non? Iso máis alá da Sí, sanción, porque viñades, como dice o teu compañero, non? Cuartos en Sanxenxo e aquí estivestes moi pretiño do segundo. Non sei se é que aumentastes durante este parón que tivestes o ritmo de adestramentos ou é que o de Sanxenxo, por ser unha crono, non se debe ter demasiado en conta. non, a ver, o que pasou en Sanxenxo é que tiñamos tantas ganas de remar que en ningún momento remamos. E, bueno, todo o que podía salir mal saliu peor, entón non foi a regata adecuada para demostrar o noso potencial. Entón, bueno, pena de esos 30 centésimas que perdimos con Cedeira, que podíamos ter un puntiño máis aí en Sanxenxo. E, bueno, nesta regata creo que o fixemos ben, non saíron quizáis ninguna das viradas o mellor que podía salir, pero, bueno, o noso traballo está aí e o fixemos e creo que demostramos que temos potencial para incluso pelear con Meira, non, aínda que parece que está un pouco por arriba, e, bueno, xa Castropol xa creo que é intocable, porque ten un potencial desorbitado respecto a nós e ao resto dos clubes. Bueno, podemos ir vendo aí os tempos da regata para analizar os parciais. Aí os temos. Bueno, vos no primeiro cedestes 4 segundos con San Bertolameu, pero depois puxestes vos a 2, no seguinte longo. Volveron a ampliarvos nos longos de ida, non? Foi onde vos ampliaron. E despois, bueno, claro, no último xa non temos referencia. Sí, bueno, que sensacións tiñades dentro da embarcación? nos longos en contra, que foron o primeiro e o terceiro, a verdade é que sentímonos un pouco pesados, en xeral, porque tamén unha olla de fora, había máis vento e todo iso, facíanos un pouco pesado, non acabamos de remar como queríamos, e logo despois os longos a favor, creo que igual que nos perxudicaba estar nas bollas de fora, tamén nos axudaba estar nas bollas de fora, nos longos a favor. Entonces, pois tentamos remontar, foi nun momento que tiñamos no último longo, que estivemos aí a par con Meira, pero logo na champa se nos escaparon. Bueno, entre olas que viñan dos barcos e todo iso, pois chegamos como chegamos. Aquí ven dos parciais, ollo con Amegrove, ¿no? Que tamén está aí na pelesa, ¿no? Porque realmente no primeiro parcial foi 4 segundos máis rápido que a vos, despois aí sí que empezaste xa a remontar, pero Amegrove tamén está aí metida nesa pugna, ¿no? Sí, vemos a Amegrove un barco moi competitivo, o que probablemente estea para pelear incluso unha regata que teña así o segundo posto con Meira perfectamente, ou incluso ganarnos a nós e todo iso, o sea, vemos un Amegrove bastante competitivo, a verdade, ainda que o resultado bueno, de Sanxenxo non fora o adecuado, vemos un Amegrove que está aí e que pode dar a chada en calquer momento. Bueno, podemos ver aí como quedou a clasificación final desta 32ª bandeira Concello de Cangas, que a verdade é unha proba histórica xa, 32 edicións. Aí temos, o que dicías ti, no? Que Castropol meteulle 33 segundos a segunda clasificada. Temos esa referencia, no? Do día de Sanxenxo, que tería feito sexta na Liga A. Sí, xa vimos tamén que Castropol é un barco que perfectamente podría estar na Liga A sen problema ningún. Bueno, vemos aí a clasificación. Segunda San Bertolameu Bersí, Vila de Cangas foi terceira ata a descualificación, despois Amegrove, Cedeira, que son aí poucos vosos rivais tamén, ¿no? Que este fin de semana, digamos que visitades a súa casa, e despois Muros e Salgado Perillo, que son dous equipos que baixaron de categoría e claramente, ¿no? Están nunha situación de remodelar a traiñeira, ¿no? Así observades vos, ¿no? Sí, bueno, a ver, creo que o principal objetivo de Muros e Perillo o cumpliron, que é sacar a traíña, que é unha cousa bastante difícil últimamente na Liga B. A verdade é que pouco a pouco van a ir subindo, igual que fixemos nos o ano pasado, que de cero pois plantamos nos cuartos. Creo que teñen traballo por diante, igual que a nós, igual que calquer barco, tampouco hai que desprestixialos por agora estar abaixo. Bueno, ti, remeiro novo, que experiencia tes aquí na Liga? Bueno, a verdade é que poucos anos. Estiven o ano pasado con Lucas neste mesmo club, neste mesmo barco.
Logo tamén estuve no 2018, E que non houve fun moi bo cedido sabor de dese. boca, non? Ainda dicía a semana pasada o vosso directivo que os quedou moi bo sabor de boca do ano pasado, non? Sí, sí, porque viñamos de todos estar parados, facer unha pretemporada bastante normaliña tirando a flosa, chegar á primeira regata e vernos aí na mitade de tabla, pois a verdade é que suberon os nosos ánimos e fomos a por todas. Pouco a pouco, pois, acadamos o cuarto puesto. A verdade é que é bastante complicado, porque Meira tamén estuvo aí, estuvimos peleando todas as regatas con eles. E, bueno, creo que foi unha loita bastante bonita e que ao final decantouse polo noso lado. Bueno, Jorge, antes de despedirte, esta fin de semana, desde Cangas, toca vos subir a Cedeira, onde hai un escenario, dende o punto de vista do espectador, é maravilloso, non? Ver aquel mar, pero dende o punto de vista do remeiro, eu non sei se intimida, non? Pola experiencia do ano pasado. Bueno, para nós, aínda que parezca que non, un campo así, a verdade é que é bastante divertido, no sentido de que as ondas que podes pillar a favor e todo iso, pois é increíble, é unha sensación que non se pode describir. Claro, eu prefiro esas regatas a unha regata que non haxa casi onda e haxa vento e o mar este picado, porque aí sí que é moi difícil remar. Pero aí en ondas grandes, pois creo que é moi divertido de remar e mola moito. Bueno, parque de atraccións de Cedeira, non? O que se Sí. espera o sábado na Liga B. Pois Jorge, por moitas grazas por estar con nós esta noite aquí en Soltando Estacha e a recuperarse dese golpe moral, non? Que foi para Vila de Cangas a súa boa actuación, pero despois non poder sumar puntos na Liga B. Moitas grazas, Jorge. Nada, grazas a vos. Chao. Pois le pillamos a Jorge Núñez, remeiro de Vila de Cangas, e agora podemos observar como quedou a clasificación da Liga B, que non houve regata domingo, así que despois da 32ª bandeira de Cangas, así está a táboa, con Castropol, líder e invicta, a 2 puntos está San Bertolomeu Bersi B, despois terceira Cedeira, que van ser os locais esta fin de semana, a Megrove cuarta, Vila de Cangas, que non puntuou na súa casa quinta, sexta Muros e séptima Salgado Perillo, temos aí triple empate da quinta a séptima posición. Pois isto foi a bandeira Concello de Cangas e agora pasamos ao que aconteceu o domingo, que tivemos dobre cita en Rianxo e imos comezar pois botándolle unha ollada a primeira bandeira Concello de Rianxo feminina, que foi a quinta xornada da Liga, e aí temos as imaxes desa retransmisión da TVG, con ese espectacular carpa de Toldos Gómez. E aí temos esa bandeira feminina en Rianxo, onde houbo vento, despois agora se falaremos aí coa remeira local, con Sasu, e para analizar estas dúas primeiras quendas, unha primeira con vitoria de Rianxo, parte unha vitoria pois clara das remeiras que estaban na súa casa, que lle poñían o listón bastante alto, non a Chapela e a Cabo, que están demostrando estar a outro nivel, pero sí, despois, tanto a Mugardos a Cabana de Ferrol como a Tirán Pereira. Vemos aí o que foi a primeira virada, bastante igualdade entre Chapela e Cabo da Cruz, que chegaba como a líder, e Chapela segunda, pero Chapela despois de gañar a anterior xornada. Aí Chapela xa na segunda virada sacollía un pouco mando e realmente onde sentenciou foi nesta virada, porque fai un bo xiro, unha boa cea boga, e aínda que neste resume non se aprecia, tivo un fallo na pica, Cabo da Cruz, e aí despediuse por completo as opcións, e foi vitoria e liderado para Chapela, así o celebraban as remeiras da área longa, que fixeron faena completa en Rianxo, e aí ondeando a bandeira, a primeira edición da bandeira Concello de Rianxo. E para analizar todo o que sucedeu o domingo pola tarde, pois temos a Sasu Echevarrieta, Sasu o Aránzazu, ¿no? Que o nome, hola, Aránzazu, Sasu, que tal? Hola, Sasu para os amigos conocidos. Está ben, pois o que estábamos falando, unha regata na que vos puxestes o listón bastante alto, non? Nas dúas primeiras quendas, cunha boa actuación despois para menos para meterlle presión, non? As da quenda de honra.
Sí, sabíamos que iba a ser unha regata na que íbamos a estar un pouco solas, que iba a ser máis ben en contrarreloj, intentamos salir con todo, e ao final as cousas saliron así. Que tal de sensacións? Como acabastes? Cando cruzastes aí as bollas de chegada? Bueno, as sensacións non foron as mellores, salimos con moitas ganas, pero creo que tamén nos pudo un pouquiño a ansiedade. O primeiro largo era a favor, creo que eso axudábanos na pasada, pero rebotábamos un pouquiño e non parábamos a espalda. De feito, nos vídeos escoita seguido ao entrenador: para a espalda, para a espalda. E si que faltounos un pouquiño de parón, deixar andar o barco, non saleu como queríamos, pero as ganas estaban aí e fixemos o que pudemos. Bueno, vos estades, sobre todo, vindo arriba un pouco, non? Despois desa regata na que cometestes o erro nunha das viradas, que iso foi o que máis vos está penalizando, non? A nivel clasificatorio. Sí, a ver, empezamos en Sanxenxo cun cuarto puesto que veunos moi arriba, non esperábamos estar aí. E ao final, despois, a segunda regata foi en Cabo, que foi onde quedamos enganchadas na boia, perdemos moito tempo, xa despois perdemos puntos porque foinos imposible recuperar ca subida de vento que había, coláronsenos por aí Ribeira e Puebla, que estaban entre os nosos rivales, que eran Mugardos e Tirán, perdemos moitos puntos con eles. Bueno, vamos a ver os parciais da regata do outro día na vosa casa, que aparte era especial porque era a primeira bandeira concello de Rianxo, a primeira de moitas, non? Seguro que vai ser. Sí, espero que sí. Bueno, vemos aí os vosos tempos, que sen dúbida foron os que marcaron a pauta nas dúas primeiras quendas. Cando rematastes, tiñades a sensación de que igual vos metías aí por diante de Tirán ou de Mugardos, ou vendo o crono e xestes, está complicado. A ver, vendo como acabamos cas sensacións e todo, víamos moi difícil, porque en Tirán acabáramos con moi boas sensacións, de remada moi ben, e aínda así non nos foi suficiente. Tamén é verdade que nos choveu e entrounos un pouquiño de vento, pero non nos foi suficiente nesa regata e sabemos que en Rianxo que tiñamos que facer a regata de 10, facéndoa como fixemos, sabíamos que iba a estar moi complicado achegarnos aos tempos da tanda de honra. Falabas antes das condicións, pero foron un pouco diferentes as da masculina, non? Porque depois a masculina sí que tiñan, tanto nun longo tiñan a corrente en contra, no outro tiñan o vento, non? Sempre tiñan aí algo en contra, non sei, sí, se sí, tomaste ese panorama, non? Bueno, depois a loita, ¿no? Pola vitoria, que está espectacular. Vos aparte xa rematastes, non sei se pudestes vela dende terra, pero a loita pola vitoria entre Cabo da Cruz e Chapela Guofco, que como se está poñendo a liga, está que arde. Ahora mesmo están empatadas a puntos, e outro día podemos aquí ver os parciais, Cabo que saiu mellor, pero despois Chapela remontou con moita forza. Sí, de feito, cando vin os tempos do primeiro largo, que Cabo iba por diante, pensei que iba a acabar gañando Cabo, porque Cabo é un equipo que, ao meu parecer, suele salir, sempre ten un pouquiño máis, como que garda un pouquiño máis para o final, entonces sempre vai de menos a máis. Sorprendeume, de feito, que ao final gañara a Chapela, nada mellor, así máis diversión para a liga, van máis iguais, eso danlle emoción. Bueno, Cabo, que volveu ter un erro nunha virada, aí coa pica, cando se empezan a cometer eses erros, é difícil, non? Igual hai un pouco de nerviosismo, ou que se lle pode pasar pola cabeza a unha Sí, a ver, ao final elas están aí a par con Chapela e saben que a mínima que cometa tanto Chapela como Cabo un error vaille ser moi perjudicial na regata, porque son equipos que están no top, están moi iguales, entonces a mínima que un falle, o outro vai non aproveitar, e o que fallou vai se vir un pouquiño máis abaixo, entonces... Promete, a verdad que esa loita, imos ver como quedou, aí temos xa a clasificación con Chapela, ao final esa diferenza de 23 segundos foi un pouco ficticia, creo eu, non? Porque
no último longo cabo, despois de cometer o erro, creo, deu a sensación, no, de que levantaban un pouco o pé do acelerador. Sí, o acelerador. Terceira, Mugardos acaba na de Ferrol, que tamén ten aí unha boa pugna con Tirán Pereira. E quinta, aí Rianxo, que como podemos ver, quedastes aí entre dúas augas, non? Metestes bastante tempo En terra de nadie, ao final. En terra de nadie, sí, sí. A Ribeira, a Castropol, pero despois quedasteis un poquinho lonxe aí de Tirán Pereira. Bueno, ti remaches en Ribeira e agora estás en Rianxo, e Rianxo, a verdad, que dende a temporada pasada aquí houve un salto de nivel importante na trañeira, non? Sí, a ver, Rianxo leva 3 anos sacando a treinar. É un proxecto así a largo prazo, porque o primeiro ano que sacaron a treinar eran todas xuvenís de primeiro, de segundo, eran todas xuvenís. Acórdome que intentei axudalas un pouquiño a sacar a traíña, pero eu traballaba e foi un ano no que intentei deixar remo, pero xa sabes como son as cousas, ao final acabas volvendo. Botaballes unha man e tiñan moitas ganas e sei que vai ser un equipo que dentro duns anos vai estar aí dando guerra, dando que falar. Pero ten moi boa canteira, non, Rianxo? Sí, en chicas sobre todo. Bueno, esta fin de semana, dobre cita, que xa non é a primeira, xa tivestes... Bueno, ia de Ester, porque despois non foi tal, non? Na fin de semana de Oleiros e despois. Bueno, esta fin de semana sí que, se todo vai normal, dobre cita en Ferrol e na Pobra. Como se prepara un dobre esforzo en menos de 24 horas? Eu creo que o esforzo ten que ser psicológico en pensar arrancar o barco 5 veces, porque 5 viradas, mi madriña, eso é o que máis nos preocupa. Despois do que nos pasou en Cabo, temoslle medo ás viradas xa. Sí, hai un pouco de pánico aí, non? Cada vez que se chega hacia a boga, non? Un Claro, pouquinho. está falando de Ferrol, non? Que sí que se hai que facer aí... Sí, creo que son as dúas, tanto o sábado como o domingo, que son 6 longos e son 5 viradas ao final. Sí. Sí, despois falaremos aí tanto con Ferrol como con Pobra, pero bueno, fin de semana intenso, a ver se baixa un pouco a calor, non? Tamén, para que ainda por riba un pouquiño, porque estes días... Está ben, Sasu. Bueno, o obxectivo voso vai ser esa quinta posición, vai estar difícil subila ou non? Ou ves con opcións aí o equipo? A ver, eu ahora mismo vexo moi difícil subir a posición dentro da tabla de puntos na Liga, pero sí que espero que estar na pelexa con Tirán, igual Mugardos está un pouquiño por riba, pero intentalo. Polo menos este ano podemos competir, que hubo outros anos no que non podíamos competir contra nadie, sabíamos a posición na que íbamos a quedar antes de salir ao mar, e eso ao final non ten nin emoción, nin nada. Entonces este ano, pois intentar estar un pouquiño, entrar na pelexa con elas e a ver si algunha regata intentamos cuartas ou terceiras, o que sala. Bueno, e regatas hai, porque mesmo esta fin de semana ides vos poñer como a competición con máis regatas, non? O ter dobre. Hai un bo calendario este ano. Sí. A ver, as que Bueno, máis gañas lle temos nós sempre son as regatas con mar, porque somos un equipo lixeiro, con poucos vatios, entonces as de mar son onde o pasamos mellor. Está ben. Bueno, Sasu, pues moitas grazas por estar hoxe aquí en Soltando Stats. Seguro que volvemos a falar no que queda de temporada. Graciñas, unha aperta. De ti, chao. Pois teñamos a Sasu Echevarrieta, que nos falou desa primeira bandeira Concello de Rianxo. Imos ver como quedaba a clasificación xeral despois desa cita de Rianxo. Aí tiñamos, bueno, e como queda, como está nestes momentos, con Cabo da Cruz, Chapela empatadas a 34 puntos. Está Chapela levando o mallot amarelo porque gañou a última. Mugardos acaba na de Ferrol terceira, cuarta Tirán Pereira, quinta Rianxo, como dicía Sasu, esa posición que ten pinta que lle vai a corresponder toda a temporada, sexta Ribeira, sétima Puebla, octava Castropol e novena Salgado Perillo. E pasamos, pero nos quedamos en Rianxo, da Liga Feminina a Liga A masculina, e aí imos ver unhas novas imaxes
desa retransmisión ofrecida pola Televisión de Galicia. Temos a primeira quenda con Cesante Rodavigo, con Narón, con Mugardos e con Puebla. Aquí saía a segunda quenda lanzada, na que estaba Cabo B, na que estaba Mecos, na que estaba, bueno, ahora sin vos ver, estaba Chapela tamén, que foi a que foi marcando a pauta. Aí temos nas 4 primeiras que saíron, Narón, que era a máis forte nas viradas, que temos a virada con Cabo B, que pasa aí polo carreiro número 1, aí temos o plano aéreo de Narón, que como dicimos das 4 primeiras, na que marcaba mellor tempo, Cesantes, que empezou forte, Narón que tamén está, pois como lle pasa a Rianxo na Liga Femenina, está aí entre dúas augas. Esquecíamos de Rianxo, precisamente, que estábamos facendo repaso as da segunda quenda, unha Rianxo, agora falaremos con un dos seus remeiros, que está pasando máis ou menos o mesmo en todas as regatas, saen fortísimo, despois o último longo atragou aselles un pouco. Bueno, houve emoción, que está vendo moitísima na Liga A, tanto nas dúas quendas iniciais como na quenda final. Aí temos como, mentres Narón xa comezaba o último longo, as 4 que saíron despois, ainda se preparaban para esa virada. Vemos aí como Rianxo se achegaba moitísimo a Chapela, que era que mellor tempo estaba marcando, pero despois isto non ia ter nada que ver coa chegada á liña de meta. Temos como Cabo da Cruz, incluso viraba por detrás de Rianxo. E aí temos ese longo final, nesta 19ª bandeira, con sello de Rianxo, con Mecos, que comezaba aí cuarta, a chegada á liña de meta de Narón, que se imponía entre as 4 primeiras que saíron. Segunda, Cesante Rodavigo, facendo unha moi boa regata, collendo aí oxígeno, collendo aire na loita pola permanencia. E despois Chapela, que entraría e marcaría o mellor tempo. E o tempo de Chapela incluso puxo en apuros pois tanto a Tirán Pereira como a Mera nesta quenda de honra que estamos vendo, na que hubo un duelo espectacular entre San Bertolomeu Bersí e Bueu de Carsa. Os 3 primeiros longos podemos decir que os fixeron prácticamente a par. Aí vemos a chegada o ecuador da regata, podemos ver como a diferencia é mínima, con Bueu de Carsa, que levaba a camisola amarela de líder. Vemos como saen igualadas. E aquí Tirán Pereira, que non o pasara ben no primeiro longo, empezaba xa a distanciarse tanto de Mera como dos tempos de Chapela. E aí temos aí o desenlace, a entrada a meta de San Bertolomeu Bersí, que conseguía a primeira victoria, que derrotaba a líder, que derrotaba a Bueu de Carsa. Felicidade inmensa. As imaxes que se pudieron ver na TVG, como celebraron. Meira necesitaba sacarse ese peso de enriba, de non ter ninguna victoria aínda. Continúa de líder Bueu de Carsa e a celebración dos remeiros de Meira, os gañadores desta 19ª bandeira con sello de Rianxo, que imos analizar pois cun amigo deste programa que xa estivo a pasada semana con nós, con Isaac Iglesias. Hola Isaac, que tal? Como estamos? Boas noites. Moi buenas, boas noites a todos. Que tal? Bueno, esta vez sí que remaches, Isaac. Esta vez non me dirás que estabas comendo pipas. Esta vez... No, desta vez non. Desta vez estaba cheli movendo vatios no medio do barco. Eu creo que a túa intervención no programa serviu a adestrador para meterte no equipo. Meteches algo de presión outro día. Bueno, a ver, as indirectas enas que ir soltando así aos pouquiños, home, que non se pode dar todo por feito. Está ben. Bueno, como foi a regata para Rianxo? Remando aí na casa, o que dicía agora. Chegastes o terceiro longo pelexando pola vitoria nas dúas primeiras quendas e despois volvemos a pasar un pouco o que vos está pasando, non? No último longo fíxose vos un pouco duro demais, non? Sí. A ver, a semana pasada adiantábanos no terceiro, agora xa está no cuarto. A semana igual xa lles costa un pouquiño máis, non? É o que ten que dar un pouco de emoción á liga. Hai que ir axustando, home, axustando. Bueno, emoción... Un pouquiño de lá... Emoción a Liga non fai falta darlle demasiada porque está super emocionante en todas as quendas. Ahora estamos vendo aí no resumo como chegaban super igualadas todas.
Sí, sí, aquí o que menos se despista cae un barco encima. O sea, nos fomos casi todo o primeiro e segundo largo metendo ya pro a chapela, eles foron un poquinho máis adiante que nós, e despois por atrás levamos a cabo. Sabes? O sea, íbamos os tres barcos en plan a nada, que como se despistara un, ala iba. Ujú. Oye, Bueno, eso que ao final fomos nós alá, no y último. regata dura, ¿no? Porque en un longo tiña esa corrente en contra, en outro tiña o vento, ¿no? Si mal non recordo, creo que sí. Sí, porque estaba baixando, sí, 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 correcto. Ujú. Correcto, non se notaba moito a marea, porque aínda son mareas tranquilas, pero sí, sí que se notaba un pouquiño aí que rascaba o barco. Sí, sí, o que falabas a semana pasada a ti de que era un campo de regatas de sobra coñecido por todos, endureceuse, non? Un pouco máis do habitual, se cadra por ser a regata de tarde, horario, non? Fixo así. Bueno, o bo que tiña que aínda había esa brisiña de vento e daba a vida para respirar un pouco, porque pola mañán, bueno, estas tardes están vindo moi calurosas e igual nos apretaba demais remar así. Ponemos ver os tempos, imos ver os tempos de como foi a regata, na que Chapela foi a que marcou a pauta, pero podemos ver como na terceira virada estabades a 2 segundos de Chapela. Víadesvos como Sí. opcións de levantarlle a quenda ou xa notaba que iades moi ao límite? No, o sea, íbamos bastante ben, pero a gasolina vai baixando e non sabes cando chega ao límite. Bueno, quedouse aí no último Ia largo, pitando quedouse a un pouco reserva, xa. corta. Sí, sí, Xa iba pitaba a reserva. pitando e como de aquí un famoso whisky, se me está vendo ola, veuche o home da jadaña, levouche e ala fostes. O me da jadañas, está ben. Sí, sí, Bueno, sí. depois Séntase xa ali ao a teu lado da bancada, é moi mal. Dime, dime. na quenda de honra, o duelo entre San Bertolomeu Bersí e Bueu Tecarsa, que está super impredecible. Aquí cada fin de semana ou cada regata gaña equipo. Tipo ideches vela despois, non sei, ali no momento non sei se non se biche repetidas, pois, ou chegar a casa. No, a verdade que vouche ser sincero, aínda na vi, non No. tuve tempo a vela, eso que foi a Bueno, regata da está casa. colgada na íntegra na Vuelta a TVG, podes vela aí. Sí, sí, o sea, tiña para ver, pero entre traballo e demais, pois non tuve tempo, vamos, pero está para ver na playlist, vamos. Pero Sí, sí. sí, o sea, entre eles tres está bastante reñida a cousa, o sea, entre Bueu, Tirán e Meira. Imos Que ver como quedou aí tamén a mínima. a clasificación. Aí temos a vitoria de San Bertolomeu, ti cando ves ese tempo de 20-11, vos cadestrás nese campo de regatas, é un tempazo, non? E xeitosiño, sí, non está mal. 20-11 Bueno, para ir para o campo. gañoulle por 6 segundos a Bueu, despois Tirán, que chegou terceira, apurando, cuarta e Chapela, que se lle meteu a Mera, e despois vos que acabastes sétimos por diante de Mecos, acabastes contentos, chegou vos este Sí, resultado. sí, a ver, xa recuperamos un puesto na clasificación general, así que, a ver, sempre alegra, non? Ir subindo un poquinho para arriba. Agora hai que seguir escalando o que nos queda, que o Bueno, próximo objetivo xa é Cabo, creo. Porque ahora mismo estamos empatados con Mecos. Sí, Sí, estás nunha quenda que é a máis impredecible de todos e na que ti quen crees, agora tens que mollarte aquí, ti quen crees que vai ser oi. o máis habitual con vos? Chapela, Mera ou Cabo da Cruz B? Quen crees que se vai instalar definitivamente na Xa me primeira quenda, jodestes. acompañando os tres do Borrazo? Xa me jodestes. Agora, canche digo. É que isto está bastante apretado, dicirche un pode ser complicado. Hai que mollarse, pois Mirando así, estamos aquí. sí, non? Que despois o que botan as culpas son a min. No, pero vamos a ver, eu creo que Chapela pode estar un pelín por riba para estar aí nese cuarto posto e despois os outros 4 que quedamos para estar aí na segunda tanda. Pero bueno,
A ver, queda moito. Queda Todo moito. pode Igual pasar. aparecemos Todo. aí arriba. Nunca se sabe. Eu dixo na mesa. E esta fin de semana remades aí ao lado da casa, ¿no? Remades na Pobra, outra fin de semana de motivación, non? Por estar na vosa ría. Sí, estamos, bueno, en coche a 20 minutos, en mar en 40. Que xa non é a primeira vez que vamos remando hasta lá. Sí, ese sí que pode estar un pouquiño máis interesante polo feito dos 6 largos. Que é moito arranca, frena, arranca, frena, arranca, frena, claxon, golpe. Facendo a cita a los Simpson. Que tal vos ven a vos? Que se arranca para. Bueno, a nós nin a ningún dos outros, creo que pode perjudicar incluso. Porque ao final o barco arráncalo e cando xa colleu o movimiento estás frenando outra vez, que estás virando. Volves a arrancar, volve a coller velocidade, volves parar. É así o bucle. Bueno, está garantizado o espectáculo na Pobra o domingo. Sí. Bueno, Sí, Isaac, espectáculo, e en Rianxo todo ben. Foi moita xente o bar, que me decías outro día. Hai un bar aí perfecto para ver a regata. Encheuse o bar, ou non? Pois eu creo que algo de xente ainda tuveron, porque despois ao acabar fomos por ali e xente había ali vendo a regata. Nunha tele que puxo o dono fora, ali estaban. A sombriña, unha Coca-Cola, bueno, mallado, vamos, a recuperar. Moi ben, Isaac, bueno, pois agradecerche por partida dobre que entrara a semana pasada e esta semana aquí tamén en Soltando A vos por Estacha. invitarme. Nada, e seguimos falando no que queda de temporada. Gracias, Isaac. Nada, veña a vos. Chao, chao. Aí despedimos a Isaac Iglesias, o remeiro de Rianxo. Imos ver como está a clasificación desta Liga A con Bueu Carsa, que ten agora un punto só de vantaxe respecto a San Bertolomeu Bersí, despois da vitoria de Meira en Rianxo. Queda un poquinho xa máis descolgada Tirán Pereira, pero aquí todo está aberto e sobre todo un equipo con tanta tradición como Tirán e que todo o mundo coincide que vai ir a máis. Cuarta Mera, quinta Chapela Wofco, que está aí metendo presión, como podemos ver, hai 2 puntos da cuarta, a sexta, que Cabo da Cruz B, despois Rianxo, aquí do amigo Isaac, que está séptima, empatada a puntos con Mecos, aí duelo directo, Narón 22 puntos, en terra de ninguén, podemos decir, e despois a loita por evitar o playoff de descenso entre Cesante Rodavigo, Puebla e Mugardos. E rematado o que aconteceu na fin de semana, imos agora a ver uns consellos publicitarios e despois analizamos nada máis e nada menos que 4 regatas que temos nesta fin de semana que ven. Bueno, os vos consellos publicitarios que temos aí sempre con Toldos Gómez e con Salgado Congelados, que son as firmas patrocinadoras, ademais de B-Energy, e despois Sputnik, que fallo as camisolas, os mallots, este é o trofeo Xunta de Galicia, Xacobeo 21-22, Deporte Galego, e non, e todo isto, pois vai chegar o sábado coa Liga B, a Cedeira, que temos aí a sexta bandeira Concello de Cedeira, que todo o mundo está esperando, porque ese campo de regatas é espectacular, e con él imos falar con Ángel Bereijo, que é directivo de Cedeira. Ángel, boas noites, que tal? Ui, non sei se estás muteado aí, Ángel. A ver, proba a desmutearte. Dai aí
Ahora. Ui, no, aí fixo clic, pero despois non se escoita. Proba a entrar e sair, Ángel. Proba a entrar e sair, como fixemos antes con Jorge Núñez. E o que estamos falando, sexta bandeira Concello de Cedeira, que é terceira xornada da Liga B, unha Liga B que despois desa paréntese máis longa do esperado, pois agora volve e aparte cunha proba espectacular. A ver, Ángel, a ver se te podemos escoitar agora. Escoitas agora? Ahora sí, perfecto. Debe ser aí a segunda vez que entrades con máis forza. Bueno, que tal? Que tal estades preparando esa regata que todo o mundo a espera? Porque a verdade, as imaxes son... O ano pasado non puiden estar, vou estar este sábado aí de speaker, e a verdade que me encantou facer o resumo, porque se vían unhas ondas fermosas. Sí, o ano pasado sí que hubo mar, pero bueno, este ano non, a previsión non dá o mar do ano pasado, dan bastante menos, pero bueno, sempre vai haber algo de onda por fora. Vos queredes case un poquinho de onda, non? Vos que sodes os da casa e que estáis aí acostumados a surfealas. Sí, algo de onda sí que sería bonito, tanto para vela como para remala. Bueno, estamos vendo Cedeira, que non hai que descubrila agora, pero que é espectacular, aí podíamos ver nesa imaxe. E como chega o voso equipo? Despois do outro día facer terceiro, despois desa descualificación de Vila de Cangas, como está Cedeira, que ano pasado estivestes aí metidísimos na loita polo ascenso? Bueno, este ano tuvemos algunha baixa sensible, pero bueno, entre os xuvenís que subiron e algúns reforzos que de Ribeira, dimos que sacado un barco competitivo, aínda que un puntiño por debaixo do ano pasado. Pero bueno, moito que mellorar, pouco a pouco. Bueno, vou que a Liga B agora xa colleu velocidade, non? Tivestes outro día en Cangas, agora volvedes a ter. Bueno, iso xa hai outra cousa, non? Agora xa a temporada xa empezou de verdade, non? Porque o parón ese sí que foi un pouco aí, rompeu os esquemas. Sí, agora a temporada máis seguida, aínda que non temos moitas dobles xornadas, que tamén se agradece para descanso, que este ano temos unha plantilla bastante curta, podía estar moitas dobles xornadas. Bueno, aquí podemos ver os horarios que imos ter, primeira quenda ás 5:30. Dicíanos agora, esa previsión, iso xa está confirmado ou isto pode cambiar? Pode cambiar, a previsión ao final é iso, unha previsión. Dun día para outro cámbiache, pode entrar mar ou aínda dar menos. E nese campo de regatas tan espectacular como é, hai algunha calle que algún carreiro así favorito que teña? Son bastante iguales os carreiros. O único, se hai moito mar, o carreiro 1, ao ir pegado á terra, colles bastante rebote da costa, pero do resto son bastante iguales. Bueno, sexta bandeira Concello de Cedeira, a quen lle temos que dar as grazas, aparte do Concello de Cedeira, en quen apoia o vosso club e sobre a todos os veciños de Cedeira e a máis Vento, que é o noso patrocinador principal. Como está Cedeira? Sintes aí que a xente te pregunta esta semana máis pola Liga que outras semanas? Sí, algo máis, sí. Bueno, imos ter bo ambiente ali, non? Supoño. Sí, dan bon día e espérase bastante xente no Espigón. Sobre todo para vela desde o Espigón, non? E onde se recomenda ou hai algún punto que ti digas? Podes ir aí que hai un sitio chulísimo para vela. Desde un faro que hai un pouquiño máis para fora tamén se pode ver ben. Desde a capela de Santo Antón tamén. Pero bueno, normalmente a xente vai para o Espigón. É o máis cómodo. Bueno, vemos aí Ángel, que ti es moi novo. Canto tempo levas nisto das traiñeiras? As traiñeiras levo desde que se pode, de xuvenil de primeiro ano. No ano 2019. Cantos anos tes agora? 19. 19, bueno, entón estás aí iniciando. E esa temporada, Cedeira, ata onde queredes chegar?
Vedes vos como opción aí de... Porque todo o mundo di Castropol está a outro nivel. Eso xa non hai quen a colla. Castropol está a outro nivel, Meira B tamén está moi forte e a Megrove e Cangas tamén, pero bueno, hai que facer a nosa regata, estar aí, que salga ben a regata e que os outros non teñan un moi bo día e listo. Hai que estar aí, senón E póñate un suposto, si colledes, si hai un pouco de mar ao final e con isto das ondas e tal, ti imaginaste incluso que podes gañar. sí, pódese gañar, todo ten que salir boa regata e todo pode ser. E con mar máis aínda. Así me gusta, que non peches as portas a dar a sorpresa aí na vosa casa. Bueno, Ángel, que antes dixen que eras directivo, non sei se directivo, pero que eres remeiro, non? Primeiro, sí, directivo, no. Bueno, acabará sendo directivo. Igual sí, quen sabe. Home, claro que hai que tirar aí do carro, sempre. Pois moitas gracias, Ángel, e vémonos o sábado nesa regata Concello de Cedeira, que é unha das máis espectaculares, sen dúbida, da temporada. Moitas grazas. Grazas a vos. Pois tiñamos a Ángel Vereijo para falarnos do que vai ser a terceira xornada da Liga B. Isto vai ser o sábado. E tamén o sábado vai haber Liga Femenina. E tamén na comarca, que eu non sei, xa preguntei ano pasado se Cedeira é Ferrolterra ou non. Aí os límites non os teño moi claros. Bueno, o que vai ser na capital da comarca de Ferrol, a sexta bandeira femenina Cidade de Ferrol, que é o cuarto memorial Miguel de Eruns Criado, e temos aquí a presidenta da cabana de Ferrol, a Andrea Loureiro, para que nos conte. Hola, Andrea, que tal? Como estamos? Hola, boas noites. Bueno, temos esa cita en Ferrol. A Cedeira metémolos en Ferrolterra ou non? Bueno, técnicamente penso que sí. Ao hospital veñen aquí, así que entendo que sí. O sea, que podemos dicir que temos dobre cita na tarde do sábado no Trofeo Xunta de Galicia na comarca de Ferrolterra. Bueno, e como se presenta? A vosa regata, xa a nivel de regata, que é un memorial, lembremos, cuarta edición, Miguel de Eruns, que sempre lembramos un pouco a súa historia, que era un remeiro, non? Do voso club, da cabana de Ferrol. Sí, era un remeiro moi querido, era, particularmente eu coñezo de toda a vida, entón tócame de cerca, desgraciadamente finou, tomamos a decisión de dedicarlle a regata a él, porque formaba parte da traiñeira, porque tiña moitas ganas de estar aí, de formar un proxecto de futuro, e de que o remo tivera importancia na comarca. Parecenos interesante e unha forma bonita de recordarlo. Bueno, campo fermoso tamén, o da enseada da cabana, aquí o podemos ver, eu creo que coñece todo o mundo. Que particularidades ten ese campo? Depende bastante da marea, non? Sí, bueno, nesta edición a marea en principio non ten por que ter ningún tipo de problema. A preamar está prevista para as 19:24, a regata comeza ás 18:30, entón na hora anterior a preamar e na hora seguinte a diferencia de calado é moi pouca. Entón temos unha marea grande, ademais, de 4,2 metros, entón en principio non ten por que afectar ao campo de regatas. Ademais, este ano, ao ser 9 embarcacións femeninas, a nosa regata que non está retransmitida, pois van 3 en cada tanda, entón non ten por que haber ningún problema en canto a diferencia de calles. Bueno, na quenda de honra vai estar o vosso equipo, esa fusión que se fixo este ano, non? Mugardos, a cabana de Ferrol, que de momento está dando un resultado moi bo, creo. A verdade é que estamos contentísimas e contentísimos todos os que formamos parte do proxecto. Este proxecto nace como un proxecto de futuro para intentar sacar unha traiñeira femenina na comarca de Ferrol de forma competitiva. Ata o de agora, tanto o Club de Remo A Cabana pola súa banda como o Club de Remo Mugardos en canto a cabana non sacou a traiñeira,
pois tivemos barco no mar competindo, pero non sempre nas mellores condicións. Entón, este ano, pois decidimos falar as directivas, xuntarnos e darlles ás remeiras a posibilidade de ter un equipo ben entrenado e que poda ter unha progresión interesante de cara ao futuro, de cara a acoplarse. Este ano acaban de empezar, como quen di, as sensacións son moi boas e pensamos que poden mellorar moitísimo. Ahora falo de oídas, creo que non estades inscritas no ascenso, no playoff, non vos apuntastes. Non nos apuntamos ao ascenso do playoff, pensamos que tanto a directiva de Mugardos como a directiva da Cabana, porque somos unha agrupación, pero estamos formadas por 2 clubs, pensamos que este non é o ano de ascender, este é o ano de sacar a embarcación, de conformar o equipo, de facer grupo, de poder asentar as bases para un proxecto futuro e a partir de aí, a temporada que ven, xa veremos o que pasa, pero polo de agora non é o momento de plantexarnos esas metas, pensamos. E desde ti como presidenta, a embarcación masculina, ese proxecto, como tedes agora? O ano pasado estabades, este ano non? Sí, bueno, o proxecto sempre sigue estando, o interese do club é ter as 2 traíñas no mar e ter as categorías inferiores tamén pelexando e crecendo e aprendendo a remar para que poidan formar parte das embarcacións raíñas, digamos. Entón, o proxecto está aí. Este ano, chegado o momento de facer os pagos da inscripción na Liga, pois consideramos que non éramos suficientes, que íbamos perxudicar para, de cara ao futuro, sacar a traiñeira este ano, porque íbamos moi xustos de xente, consideramos que era mellor dar un paso atrás e traballar de cara á temporada que ven. Teño unha curiosidade. O equipo feminino, como facedes para adestrar? Uns días en Mugardos, outros días en Ferrol, como vos organizades? Sí, bueno, organiza todo o adestrador, lógicamente, pero, bueno, ata as traiñeiriñas, cada equipo estuvo, as da Cabana na Cabana e as nenas de Mugardos en Mugardos, fomos rivales hasta ese momento, e a partir de aí foi cando comezaron os adestramentos en conxunto. Entón, sí, repártense en función tamén un pouco da regata que haya que preparar, pois se hai que moverse a coller un pouquiño de mar, pois igual vamos hasta Ares tamén, entón atopámonos todos ali. E, bueno, vamos intentando coordinar para que ningún dos 2 equipos, dos 2 clubs, se vexa perjudicado. Entón, bueno, firmamos un acordo de colaboración, falamos todo o que faga falta falar, temos unha boa relación e esperamos que isto vaya para diante e que dure moitos anos. Seguro que sí. A quen hai que agradecerlle esta regata que se celebra o sábado, esta bandeira, sexta edición, a bandeira feminina, a cidade de Ferrol? Bueno, hai que agradecerlle, por suposto, ao Concello de Ferrol, que leva colaborando con nós pois dende que iniciamos a bandeira xa coa masculina, quero decir, non só coa femenina. Despois a Gadis, que tamén desde 2008 colabora ininterrumpidamente coa celebración desta proba deportiva. Tamén a Área 7 e a Jotún, e a Sengra da Graña, que apóianos cunha embarcación de apoio para as autoridades e para a entrega da bandeira. E despois, pola parte das empresas que colaboran co proxecto femenino en exclusiva, poderíamos decir, a pesar de que tamén colaboran en gran medida cos clubs independentemente nas categorías inferiores, pois temos a Mesón da Cabana, a Clínica Dental Reimunde, a Rúsula e tamén a Asociación de Veciños da Cabana de San Antonio, que estamos comezando, bueno, xa levamos moitos anos de colaboración e este ano máis. Despois da pandemia, digamos que estamos todos collendo forzas e tirando para diante. Estaba pensando agora, Ferrol é a cidade máis grande que hai este ano na Liga Galega de Traiñeiras. É a gran urbe da Liga, non? Porque de Coruña non hai ningún equipo. Pode ser. De Vigo tampouco hai, así que é Ferrol a gran cidade, non? Ahora que estaba pensando. Por unha vez somos a gran cidade. Bueno, a xente de Ferrol sempre estáis aí un pouco... sempre tirades para baixo aí.
Está ben. Bueno, e a recomendación da xente, a regata a 6:30, ¿no? Despois se pode quedar ali a cear, que hai uns sitios fantásticos ali na zona aquela da Enseada da Cabana, ¿no? Eso é unha recomendación persoal que fago eu. Sí, sí, a regata podese ver desde calquera punto da Enseada da Cabana, porque o paseo da Cabana, pois desde calquera punto vese perfectamente o desenrolo da proba. Bueno, hai 5 bares que tamén teñen comidas, bueno, refrescos e o que queiran, que están ali ao lado e que desde as terrazas tamén se pode ver. Dan bastante calor, a verdade selladita, e pola nosa parte montaremos tamén unha carpa con refrescos para que non haya vaídos e historias, que haya hidratación. Está ben, pensando nos afeccionados. Bueno, Andrea, pois moita sorte para o equipo, para a organización desta sexta bandeira, como dicíamos, o cuarto memorial, Miguel de Runs Criado. Moitas grazas por estar soltando esta hacha e para semanas analizamos como saiu todo na cidade departamental. Moitas grazas. Graciñas a todos e a todas. Graciñas a Andrea, presidenta da Cabana de Ferrol. Isto é o sábado e despois o domingo pois temos dobre cita pola tarde, este horario televisivo, na Pobra do Caramiñal. Temos por un lado a 17ª bandeira Concello da Pobra, que é a sexta xornada da Liga Masculina, e a segunda bandeira feminina Alicrusa, e acompáñanos para analizar todo iso. A parte está perfecta, a posta en escea, a un lado a Pobra do Caramiñal e a outra Alicrusa. Isto está currado, iso así da gusto. Está aquí con nós Adrián González, que é remeiro de Puebla. Hola, Adrián, boas noites. Que tal, Abraham? Boas noites para ti e para todos os que nos estén vendo. Sí, é que cando xuntas a un remeiro co seu gremio, que neste caso é o audiovisual, pois sempre gusta, vamos, que o friquismo está presente. A que te dedicas, Adrián? A montar vídeos e todo isto? Es aquí parte do gremio? Sí, tamén fago algo de diseño gráfico e, bueno, no club, aparte de levar a parte de comunicación e redes sociais e todo eso, pois, bueno, tamén parte gráfica, aínda que fotos non podo facer porque tamén remo, pero tema logos, diseños, carteles e todo eso, pois, gústame tamén botar unha man neso, que é o meu. Bueno, como se nota cando hai un profesional aí, que mira que ben queda a posta en escena. Bueno, temos dobre cita aí na Pobra do Caramiñal, a parte retransmitida pola Televisión de Galicia, día grande, Sí, é o día grande na Pobra, é a festa do remo na Pobra, aparte coinciden as dúas, a feminina e masculina, nun mesmo día, así que vamos juntar un pouco toda esa enerxía a nivel organizativo e, como digo, festeiro, porque ao fin e ao cabo pois, é o noso día. Con moitas ganas, levamos unha semana de moitos preparativos, de moitas xestións para ter todo ok, con ganas de que chegue o día para disfrutalo, sobre todo, claro. Bueno, e un campo de regatas, e como falábamos aí, sobre todo con Isaac, arranca para, ¿no? Aí vamos ter... Sí, arranca para dar de tomar. máis concretamente 5 veces, 5 ciabogas temos que facer, unha regata pois que os clubs sempre a semana previa pois preparan maniobras e entrenamentos específicos para ese arranca para. Unha regata pois bonita para o espectador, porque ves pasar pois 6 veces as estrelliñas pola dársena, pero tamén moi dura porque é moi fácil de perder. É unha regata moi fácil de perder porque basta que che sala mal algo, nós mesmos perdemos dúas bandeiras, nunca gañamos a nosa bandeira, estuvamos a punto 2 veces, unha en cada liga, pero perdémola, é así. Entonces é unha regata de moitos nervios, moito que hai que estar atento, non che pode sair nada mal para non perder nada, claro. Claro, porque agora que estou facendo memoria, hai 2 anos estades na Liga B, exactamente, gañando case sempre e non gañarades na casa, non? Sí, non gañamos na casa, que foi a última, a nosa dobre xornada, e non gañamos outra, creo, en Tirán ou non sei se 3, non me acordo moi ben, pero sí, o sea, que chegou veces antes ese día e acabou unos. No 2017, que tamén gañamos 3 bandeiras, a da Pobra preparámola a conciencia, salimos ben, foi problemas das viradas tamén, problemas técnicos ca pica, o proa, o popa, o patrón, bueno, pois perdémola aí, nada. É o que ten tamén, que sempre aos remeiros na casa nos gusta remar, pero sempre hai ese nerviosismo que estar na casa, a presión, a afección. Sí, é unha presión. Hai ganas, vas para o mar con
con unhas ganas de vaciarte tremendas, pero ao mesmo tempo pois está esa presión de estar de ser protagonista no teu día, e iso suele pasar factura. Bueno, recordamos os horarios que imos ter para esa dobre xornada, para esa dobre cita. Como empezamos a xornada? Comeza femeninas a primeira tanda ás 4:30, se non me equivoco, si estou enumerando antes, e a masculina unha hora despois ás 5:30. Como vai estar o campo de regatas? Aí, máis ou menos, non é como de Cedeira, non? Que estábamos falando agora. É bastante previsible, non? Como vai estar? Sí, é previsible. Estou mirando antes o parte polo que o falabades con Isaac do tema da calor. E, bueno, baixa un pouco a calor. Vento parece que non vai haber, pero, bueno, isto pode cambiar en calquer momento. Aquí sufrimos bastante o nordés, aínda que tamén protexe o muelle, unha regata, bueno, que está dentro, o campo está dentro de dous portos, e suele dar abrigo, aínda que a veces, bueno, entra aí algunha racha polo medio entre os barcos, aínda que esta... Xa adianto ahora, se me permites, en este domingo non imos ter barcos, non imos ter atuneros no porto, polo tanto, o público poderá entrar hasta o final. Bueno, xa non sei se te das conta de que este porto é enorme e queda totalmente paralelo ao que son os lombos, polo tanto, a xente vai poder entrar incluso co coche e poñerse a ver as regatas dunha forma, bueno, perfecta. Non hai mellor campo para eso cando está o muelle aberto, claro. En este caso, ímolo ter aberto. Así que é unha gran noticia isto. Home, e dos campos, o campo debe estar máis preto, non? Como público, está máis preto da regata, porque a distancia é mínima. A calle 1, a marea está baixa a 1:30 e para as 4:30 xa estarán as bollas perfectas para remar. E a calle 1 é que, cando estés no porto, quedache pues, a metros, o sea, a metros, quero dicir, a 15 metros, a 20, ves a tariña así, pasando, super cerca. Tamén te podes colocar no outro lado, velas un pouco máis de lonxe, e tes unha perspectiva máis amplia de como viran, e ves virar perfectamente unhas e outras. Tes as rampas xusto detrás da liña de bollas para ver os remeiros que tamén cando chegan super cerca, o sea, tes para elixir, e que nese sentido, perfecto, o sea... Bueno, xa que estamos falando de todo o que ten que ver coa regata, quen hai que agradecer, e a parte da Pobra do Caramiñal, a súa Concellería de Deportes e a Licrusa, a quen hai que agradecerlle esta festa do remo, como dixeches ti, na Pobra do Caramiñal. Pois, en primeiro lugar, pois a toda a xente que traballa aquí, que non é pouca, e que todos botamos unha man, somos unha familia enorme, somos ahora mesmo pois máis de 140 deportistas, e os pais dos rapaces, aficionados que pasan todos os días polo club, e, bueno, o día... Eso, vai haber moito traballo. Tamén de comentar que imos montar unha cantina, pois unha barra para con refrescos. Igual que nos dicía Andrea agora, pois igual. Sí, é que, bueno, queremos que é necesario que o día da regata non sea un día solo de chegar, remar e marchar. Sobre todo que é un domingo á tarde, a xente xa non ten nada que facer, sobre todo a xente que non ten que viaxar como Castropol, pero sí que invito a todos os remeiros aficionados que despois da regata pois pasen por ali a tomar algo e a falar e a comentar un pouco as regatas, que ao fin e ao cabo isto é o bonito do deporte, non? Ese momento de sociabilizar, falar de como foi a regata, como fan na CT, fan zone, como fan no fútbol, e que non sea só eso, remar e marchar. Bueno, e que máis? Estabas aí cos agradecementos. Sí, bueno, tamén a todos os sociocolaboradores, temos moitísimos locales que son sociocolaboradores e aportan a súa pequena cuantía económica, que ao final é moitísima, demais patrocinadores que vedes nos rótulos das traiñeiras, e todo un mundo que ao fin e ao cabo se para un momento pois a ver como van os resultados, como vai todo, que se preocupa un pouco por nós. En xeral tamén agradecervos a vos por sector de comunicación, en xeral a todos os que currades, que oye, que sempre está ben para lucir todo o esforzo que hai detrás dos clubs e dos remeiros. Pois graciñas, para iso estamos, iso intentamos. E despois, o equipo, que non tivestes boa regata, outro día en Rianxo, como esta semana que está sendo de tralla aí para poñerse a tono. Sí, son semanas pois de
bueno, facer un pouco un break, a ver que está pasando, si realmente nos merecemos este posto, si ainda podemos facer algo máis. Nós, por suposto, que estamos convencidos de que algo mellor podemos facer. Queda aínda moita tempada por diante, en agosto son moitísimas máis regatas, arrancamos a mediados de xullo, e, bueno, como sabedes, temos un proxecto totalmente novo, moi xoven, moi ilusionante á vez, e, bueno, é un esforzo a pagar, que non todos os clubes se poden permitir, a verdad, e si, bueno, o resultado a pagar é que andemos na zona baixa da táboa, pois pagarase con eso. Ahora, vamos a facer todo o que está nas nosas mans para evitar esos dous últimos postos, que son de promoción, non de descenso directo, pero eso, vamos a intentar escapar de aí como sea. Bueno, e con menos presión polos resultados, podemos dicir, está o equipo feminino, que todavía é aínda máis de formación, non? Un proxecto que está dando os primeiros pasos, podemos dicir. Sí, bueno, xa falarán para a semana no programa pois un remeiro unha remeira de cada equipo, pois poderán contar de primeira man como son estes proxectos, pero si o equipo femenino, podíase decir que incluso está un paso por diante do noso, porque elas empezaron o ano pasado, quedaron últimas en todas as regatas, e iso é moi duro, pero este ano sabes que non están quedando últimas todas, están aí loitando, teñen unhas cuantas rivais, e isto é un pouco o resultado do que se pretendía, non? Que dar cada ano un pasiño máis, que se isto un proxecto a longo prazo, quen sabe a onde podemos chegar. Hai moitísima canteira que ven por detrás, para o ano suben máis juvenís, veñen aí tamén cadetas por detrás pois moi boas, xa vimos os resultados nos infantiles no que son dos bateis, nada, facer as cousas ben agora para disfrutar no mañán, e non agobiarse co resultados, tanto no feminino como no masculino, pero eso, a femenina tamén, moi ben, e o máis que te pa diante que é moito maior. Pois a femenina que vai estar na bandeira Ali Cruza, e a masculina da que forma parte Adrián, vai estar na bandeira Concello da Pobra, a dovecita que temos na Pobra, que ademais é un sitio espectacular, decíaste agora, que se queden ali os remeiros para facer un encontro. Sí, poder. A Pobra unha vez que vas a quedar. Sí, ademais, bueno, xa que temos que sacrificar os domingos á tarde, pois, oi, aproveitalo, xa que non vamos a facer nada máis eso que volver á casa, bueno, habrá quen traballe o luns a 6 da mañán e tal, pero, oye, sobre todo clubes que están cerca e tal, pois, si apetece, ademais, temos unhas pequenas festas esta fin de semana, que é a Semana Mariñeira, coincide tamén co Carme do Castelo, e, bueno, hai festa, bueno, ao fin e ao cabo, hai festa en todos lados, porque o verán en Galicia non vai haber algún que se lía por aí. Non, que me avise. No, pero é así, o sea, a oferta que hai na Pobra gastronómica, turística e cultural é enorme, e eso, estaría ben, sempre se falou isto de que vamos a regatas só a remar e non vemos nada máis, non, pero bueno, ao fin e ao cabo, pois, cando levas toda a vida en remo, pois sí que algún día que che permite, pois, facer algo máis que eso, e o gallá que o domingo, nos quedemos ali uns cuantos, os que podan, de verdad, todos invitados, e a pasalo ben, que é o importante. E que mellor sitio que a Pobra para facer iso. Pois, Adrián, moitas grazas. E sorte como club organizador e o equipo no que vas a estar ti remando en particular. Moitas grazas e xa comentamos para a semana que tal saiu todo esta regata que ademais vai estar ofrecida pola Televisión de Galicia. Unha aperta, graciñas. Gracias. Pues teñamos a Adrián González, con el poñemos punto final a este Soltando Estacha, no que falamos de 7 regatas. Eu creo que vai ser o de máis contido de toda a temporada. Moitas grazas a todos os que nos seguides, que entráis aí ao longo da semana en YouTube para vernos e vémonos esta fin de semana en esas 7 regatas que temos, as 3 ligas aparte en xogo, un espectáculo nese trofeo Xunta de Galicia, Liga Galega de Trañeiras. Ata a semana. Metida bola, Metida bola,
Stop, tripulaciones. Primera posición, Carlos Cruz.